Volvemos aos micrófonos como cada xoves ao tempo de comentarios, de opinión, de dimes e diretes e de información, que todo cabe nesta mesa de tertulia. Hoxe, pois aquí coa mesa completa, con todas as sillas ocupadas e con un que non superou ainda o catarro, Víctor Tato. Que xa che fago falar mentres toses. A ver, veña, bo día. Que tal? Moi bo día. Son ainda estamos últimos. Tato, tome un caramelito. Non, graciñas, chama, xa sabes que aprecio te moito. Pero sin dicho outro día un caramelito. Sabes cola, non sei se das conta que teño unha boca nestes intres. Sí, pensei que tiras algo, sí. Sempre, non, a verdade que non... Pensei que tiñas un bistec. Un caramelo, a ver si por fin se me vai esta tos entroideira. Perdona que como xa falaron, pois saúdo xa rapidamente tamén a Chema Ferreiro e a Manuel Peña. Bo día os dous. Hola, bo día. Ahora sí, seguide con este diálogo sobre o catarro entroideiro. No, é eso, que son os últimos resquicios ou non sei. Estas cousas, Tato, andar así, xa sabes. Que tal en Cortegada, Tato? Bueno, como vos dixen, eu non foi a comparsa, vale? Me dixeron que ben, por o noso tempo acompañou e había un moitísimo ambiente, gran calidad entre as comparsas, e como non, volveu ganar Irixo. Que raro. Se presentaron a 5 ou 6, sí, menos en Cea. O único foi en Cea, que non sei que aconteceu aí. Bueno, aí igual houve algo de tongo. A ver, de forma cariñosa estou dicindo. Pero despois no resto xa biches que arrasou. Quen ganou en Cea? En Cea non sei, eu entre... E que en Cea hai concurso, sí. Eu creo que fixeron concurso, non sei. Porque en algún sitio non hai concurso. Que me queda por saludar a Ana, que está máis caladiña. Ana Domínguez, bo día outra vez. Yo los estoy dejando hablar ahí, que ellos se peleen. Yo vengo en plan de paz hoy con bandera blanca, así que adiante. No, pelear non imos pelear. Nada máis contacto, non. Pero terás que algo que dicir que outro día estuveches no pleno, Moitas cousas. Por eso. El outro non estuveche no pleno, Chema. Estuven tamén, e ti tamén estás. No, eu cheguei a última hora. Nos puxémonos de lado, nos preguntaba a xente, de que estamos esperando para a consulta do odontólogo. Estábamos esperando, como non hai consultas, como as... Claro. Pois eu tamén estuve no pleno e non coincidimos, Pois así, eu fui a última hora. Ahora que falo do dentista, eu non sei se é máis traumático ir a un dentista que ir a un pleno do concello, Pois en día anestesia que se poñen... Bueno, no, eu divírtome máis no pleno que no dentista. No, a ver, hoxe en día a canestesia que se poñen, hoxe en día non apenas hai molestia. No pleno. Bueno, pero no pleno... No, anestesia non sei se promete no pleno algún tipo de anestesia. No pleno aprendes, ou vos non aprendestes outro día de como nacen, crecen, se reproducen e morren os baches. Sí, no, outro día tuvemos unha masterclass de baches, Chema. Sí, magnífica, esa parte. En su género do millón. Sí, cando naces bache... Esto acabo de collelo de Sofía García, por certo, que estuvo aí moi hábil cando dixo que era unha lección de como nacen, crecen, se reproducen e mueren los baches, a cargo de Alberto Otero, que nos explicou pois toda a problemática que hai para cando chove moito que non podamos facer nada ante os baches que se abren. Bueno, pero se dio unha masterclass, sí. Mas Alberto é coñecedor do tema. O bache, e despois como va el bache, como funciona o bache, que parece que quere que sabes o que centraches. No, digo centraches para ver que decíamos. No, digo que a ver si ahora con esta provisional esta medida que van tomar dos microasfaltado que vou informar ao señor Alberto, se o sabe, isto xa se está en Alemania desde o ano 80 xa están facendo. Funciona. Non sei, hasta aí non cheguei. Esa é a clave, esa é a clave. Sí, pero hai unha cousa. Eu que non son experta, eu quedome co que din no pleno, non? O alcalde en funcións, José Castro, que foi que non anunciou, porque Alberto nos falou dos baches e de as medidas preventivas e correctivas, pero José Castro foi o que anunciou o plan de microasfaltado que vamos a probar a ver que tal vai. Non vos dio a sensación que Alberto non o vi moi convencido co tema este? Home, dá esa sensación así, aparentemente. Tato, é que pero bueno, van probar 3 rúas, non? Van gastar 50.000 euros neste microasfaltado. En 3 rúas, non? En 3 rúas. Bueno, a ver, isto, despois xa de gastarse 5 millóns de euros, ao que nos expliquen logo, porque é que non entendo nada. A ver, isto entendo que é unha medida temporal, creo que dixo Alberto. No, que van probar que sale ben que van é un parche. No, bueno, digamos que é un parche para que despois, a ver, claro, para 3-4 anos ou 2 ou un mes, depende como funcione. Vamos a ver, esto sería o microasfaltado sería a solución primeiro en 3 rúas, se vai ben se aplicaría as demais,
porque a solución, digamos, correctiva, como decía Alberto, é abrir a rúa completa e facer un asfaltado en condicións, claro. Con máis centímetros. Pero non vos dá un pouco de medo que falemos de cartos públicos e vamos a probar a ver se funciona? Sí, dime, eu fagos unha pregunta aquí aos tres. Cal é o plan Benton? Non hai. Claro, entón entendo que se fan este porque é a única opción que teñen. Entón, claro que vai deixar como está. No, digo, deixar as latas. Pero que o problema ben é que o problema xa falamos aquí moitas veces. O problema é Vale, Manolo, bien, Manolo. Non estamos de acordo que ese como fumador, ese como fumador que fumou toda a vida e agora que ten, non sei, un EPO. Cal é a solución agora? Pois a solución era que se fixeran ben as cousas. Vale, eso era antes, que deixar de fumar, bien. Pero agora que xa deixaches de fumar e queres ter o pulmón sano, cal é a solución? Ya te parece que esta é a solución de gastar? Bueno, pero van probar, entendo. Bueno, van probar con 50.000 euros nestas tres ruas. 50.000 euros nestas tres ruas. Bueno, dentro que cabe serán 50.000, home, non tirados ao lixo, pero... No, a ver, que pode ir moi ben e ser solución. Quen lle propuxo? No, eu o que planteo é que a min personalmente me parece que debería ser unha solución que eles teñen garantías de que vai a funcionar. Pero que lle dá esa garantía? Porque eso que onde se está aplicando eso? Si se fixo en outros sitios. No, pero estás aplicando, creo que dixo Alberto, nas autovías, pode ser. Pero claro, nas autovías é unha problemática distinta a unha rúa de ámbito... No lo dijo nada de las autovías. Él dijeron que iban a hacer una prueba. Bueno, pero alguien le proponió eso. Que no estaba, o sea, que iban a probar aquí en el Carballiño, que iba a ser lo primero que se iba a probar. Vale, pero ¿quién lle propuso esta medida? ¿Quién? ¿A Diputación? No, yo me imagino que de Facebook. ¿Algún técnico correspondiente? En Facebook, yo creo que abrieron el Facebook, vieron que podía funcionar y lo están poniendo en prueba. ¿Cómo? ¿Abrieron el Facebook? Yo qué sé, hombre. No, va que ser más serio. No se ve muy... A ver, pero tú ahora... Pero mira, Tato, tú explícame una cosa. Vamos a probar en 3 calles a ver si funciona. Para funcionar o no tendrán que esperar 2 años. 1 año como mínimo para ver si está funcionando o no. Claro. Y mientras tanto, ¿qué va a pasar en las otras calles? Porque es que mi calle ya no es una calle, es un burato. No, parece Teherán a tu rúa. Ya, o sea, es horrible. Aquí, y luego van y se les ocurre poner Juan Corral Pajariños. Y en el principio echaron ahí algo, no sé qué echaron al principio de la calle, será que como es la de Rivadavia, la avenida Rivadavia, pues se veía muy fea y le pusieron, y lo que realmente es un problema lo dejaron sin arreglar. No, o sea, la lata sigue ahí. Sí, y esa lata ya se mueve. Ainda paseo xa mañá por ali, ainda paseo xa mañá pola rúa esa que di Ana, e aquilo está, ainda está ali a plancha. Parece un campo de guerra. Moveuse e queda o burato aí. Sí. E despois xa baixas polas rúas ali. No, e pois un pouquiño, a 5 metros hai outro, un tremendo burato que está sin plancha. Claro. Que te metes á rúa, como se chama esta rúa? Saleta, que vas por aí abaixo, que esa rúa tamén foi feita que fai 3 anos ou máis ou menos, esa rúa que arranxaran, que te acordas daquela que prometeran que iban a facer primeiro un lado e depois que iban a facer o outro lado. Non sei se vos recordades. Aquilo está igual. Bueno, porque igual ao mellor non se chegou a negociación cos propietarios, non? Porque había para recaliar un muro, pode ser. Eu ali falei con ese propietario do muro, e o propietario dese muro dixo que sí, que non había problema ningún para arranxalo, que tiña que deixar normal o muro, obviamente, como forma o teñen. Pero si depois xa non se comprometen a nada, non o fan, pois que está así, ya Rosalete che digo, está... A mí o que me parece, sin entrar en valoración técnica, que eu son un ignorante, pode ser que sea unha cousa maravillosa, pero claro, como decía Tato, eso terá que ter unha acreditación do outro lado para que digas ti, mira, aquí se fixo en este sitio e tal, porque eu creo que os asfaltados están inventados en todo o mundo mundial. Me explico, hai estradas en Madrid, en Barcelona, en Lalín, en Muros e en Carnota. Quero decir con isto que cheira un pouco a improvisación. Ojalá teñan toda a sorte do mundo e funcione e tal, pero eso non significa que hai que facer un plan integral de adecentamento de todas as rúas. Sí, ainda que sea a máis largo plazo. E hai que mirar, e eso ten un coste económico. Eso supón. Mira, vouche dar aquí, que acabo estou buscando ahora aquí. E mira, o micro asfaltado pode funcionar en fisuras, baches pequenos, porque é unha capa demasiado fina e diseñada para sellar, non para servir como función estrutural, pero é moi... en rúas moi destrozadas non vai servir polas limitacións propias do material e do grosor. No, pero bueno, tampouco están as rúas tan destrozadas. Ai, non están destrozadas, sabe tú por que rúas vas? No, non sei se a ver, na ironía na radio non se dá captado. Digo, a ver, hai as rúas estes días pasados. O decía irónicamente, pero non a ver, hai algunhas rúas que efectivamente están destrozadas, evidentemente. No, pero non vamos a poñer en dúbida que non poida funcionar e como decía Tato, pues oye, algo hai que facer, pues deciden facer isto. Pero a min o que vamos a ver, se non o tes claro,
non deberías facelo, ou a lo menos a mí me gustaría que o meu alcalde o dixese con claridade, non? Pois vamos a facer isto, porque é o mellor, porque se comprobou en tal, porque non, vamos a probar. Sí, pero a que mellor tampouco pode dar eses datos, se non os ten el tampouco, non o sei. Imagino que lle darían esa solución a priori, e el, pois, algo terán que facer. As latas, as planchas non é a solución. Momentaneamente sí, pero xa ves que non é a solución. Entón van probar con isto, que son 50.000 euros. Bueno, pero eso que son micros asfaltados en zonas moi concretas. Sí, claro, é un bacheado, é un parcheado. Bueno, pues é un bacheado, para entenderlo. É un micro asfaltado, que lle chaman. Un micro, eso é a cuestión técnica de la máis clara. É dun centímetro, hai un parche e van a poñer aí, por allí de 10, de 5 ou de 26. Dun centímetro. Bueno, pues, é dicir, eso non soluciona o problema integral que necesita o Carballiño. E é, como decía Tato, eso ten un coste moi importante, e eso hai que planificalo. E tamén é normal que esta corporación, ou a que sexa, é dicir, que tamén ten unha herdanza da anterior, que resulta que pode decir, pois mira, non podemos abordar ahora isto, vamos por fases. Pero que pidieronlle que fixeran un plan. Que fixeran un plan. Isto me parece el plan en Badajoz, outro en Canarias. Eu creo que o plan, a ver, Manolo, o plan eu creo que xa está feito. Pero iso non presentaron nada. Tuve que presentar. Unha cousa que non este presentado, non sei onde teñen que presentarlo, pero non teñen por que presentarlo no pleno. Imagino que internamente en cada concellería correspondiente entera sabrán exactamente cales son as prioridades. Non, isto, eu creo que teñen un plan, é dicir, vese, terán o plan, pero ten claro o que hai que facer. Dime que plan, tú viches algo. Pero Manolo, terán un plan xa. No enunciado xa marca. É un problema de bacheado, non de solución integral das estradas, que efectivamente é costoso. Por tanto, vamos deixar un marxen que funciona así. Claro. Agora ben, eso non implica en que, digamos, a planificación e os proxectos brillan pola súa ausencia. Non hai ningún proxecto que tú digas, mire, non podemos, porque isto nos vai a 5 ou 10 millóns de euros e non podemos abordarlo. E o entenderíamos todo o mundo. Pero vamos a facer esta rúa tal, o que non podemos ser, vamos a mirar este temita, é dicir, é un... Bueno, pero que realmente é iso o tema, pero que vamos, o coste sería sí que desglosou a cantidad de rúas que están. Sí, claro, é que é máis perfecto, bueno, que teñen máis fácil dicir as que están ben que as que están mal. Claro, é que son multitud delas. Sí, bueno, pues a canto, é dicir, o orzamento non, que pode, unha mitad do orzamento para Barranxas. Pero outro día dicho aquí unha cifra, desde o ano 22 ao 25 gastáronse 5 millóns de euros en asfalto. Pero esa é outra cuestión, eso xa dixemos na anterior tertulia, que eu creo que había que ter un control sobre certos traballos que se fan, porque claro, evidentemente algo fallou aí. Claro, podese botar a culpa a meteoroloxía, de acordo, este ano estou de acordo que a meteoroloxía foi totalmente en contra para proceder ao asfaltado, porque uns foronse incrementando e aí vas concellos na mesma situación. Que pasa que anteriormente, se se gastaron, se invertiron 5 ou 7 millóns de euros, non sei canto foi, 5 millóns, pois, a ver, habrá unha garantía desas obras. Debería haber. Claro, porque a Rúa Carreira fai 2 anos máis ou menos que se fixo, está agrietando. Está agrietando. E sabes ben cando se empeza a formar un bache, cando se empeza a agrietar o asfalto, aí a largo tempo sabes que vai haber. Ese non se actúa aí cando se está facendo, despois claro, se ven un mal tempo, se chove, pois claro, vai ser agrandando. Sabes o que aconteceu neste caso, que a garantía rematou. E acabou o prazo, ahora a quen lle reclamas esa garantía? A quen? Por qué? Ou estás en riba cando se están acometendo as obras, que eso igual debíase facer, non? O mellor fais, eu estou errado, ojo, O que pasa que a mí me pasa un pouco como a Ana, non? Me queda a dúbida, eles anuncian, plan de novidoso plan de microasfaltados, que a mí xa me decía algún o que acaba de decir Chema. Bueno, eso ven sendo tapar un bache de toda a vida con outro nombre. Pero bueno, en todo caso. E poñerlle literatura. Pero en todo caso, 3 rúas en marzo. E como decía Ana, que logo nas demais a súa rúa, Juan Corral Pajariño, a rúa onde reside, non está nese plan, co cual non se vai asfaltar en marzo. Que facemos entonces con esas rúas que aínda non van a entrar nesta campaña? Para cando? Planchas. Como que está Juan Corral Pajariño, actualmente hai unha plancha que di Manolo acertadamente que xa está fora do burato. Sí, está fora do burato. E ali, indo pa Saleta, mismo a 5 metros deste burato que hai considerable, hai outro burato aínda máis considerable que hai que tapalo. Bueno, pues habrá que aguantar a veciños e veciñas de Juan Corral Pajariño, terán que aguantar. É que non hai pero é que non é a única rúa, é que tú mismo decías antes, as rúas poñían esas 3 polas que van a comezar e logo o listado de rúas polas que hai que seguir ocupaba medio folio, Pero levamos 4 ou 5 días sin chover, non? Creo que máis ou menos, non? Sí. 4 ou 5 días. Polo menos
que se poña a brigada de obras, como dixo outro día, que viñeron 10 toneladas de asfalto, que se poñan polo menos ata... Fixeron, en algúas sí. En algúas sí, pero cantas ainda hai sin facer? Bueno, pero habrá que darlle un marxo. Non chegarían a todo. Habrá que darlle un marxo. Pois ahora que se bota a chover outra vez, e seguiremos na mesma. Eu que vexo é ese tema, non? É dicir que eu calculo que estas previsións terán feitas para cando queden 6 meses das eleccións. E é moi cruel... Cuidado que despois se poden trasfaltar a ti tamén. É moi cruel dicilo así, pero eu, bueno, a las pruebas me remito xa de outros anos. A ver, un ano aquí que ibas co coche, un día por pouco máis faltan os pés. Eso é cando ti estabas en activo, a mellor, políticamente acordaste. Sí. Non fai non hai ningún menosprecio. Non hai ningún menosprecio. Estou dicindo que acordaste os cambios da Deputación antes das eleccións. Claro, tú acordaste fai... Eu lembro a mellor na época de Asquimiro Marnotes pai. Claro. O que se facía auténticas burradas a barbaridade nos camiños dos povos. A culpa dos veciños, os veciños pedían eso. Oye, bótame aquí chapapote, bótame asfalto aquí, unha cosa de chalao, pero ahora isto a xente... Pero tú acabas de dicir unha cousa, Tato, que é a seguinte: viñan camións da Diputación. Bueno, pois eu digo que veña algún camión con algo da Diputación antes deste tema, porque senón non va a poder abordar o Concello de Carballiño unha obra integral tan importante. Entón estamos parcheando toda a vida. Ora, insisto, non vos preocupedes que un lavado de cara vais a facer 6 meses antes. Este tema, pero tú acordavos fai 4 anos, máis ou menos, que como se chamou o alcalde do Carballiño, Paco Fumega, o rei do asfalto. Acordavos que fai 4 anos andaba, parecía isto, que estaba todo o Carballiño... Ademais do asfaltado, se os parece, antes de irnos a publicidade, falábamos antes de proxectos, non? Pois aparte, decíamos, bueno, que algún proxecto se presenta. Esta semana se presentou o proxecto para a reforma da Praza de Abastos do Carballiño. 1,5 millón de euros a valoración de ese proxecto que propón o goberno municipal. Isto eu chamolle unha cousa parecida cando foi o tema tamén o Estadio Municipal da Uceira, tamén unha cousa. Estadio Municipal de Uceira, moi bonito. No, era un complexo deportivo. Bueno, o estadio, no, aquele era estadio municipal, moi bonito. Levaba habitación. Que costou 15.000 euros o proxecto, bueno, aquel vídeo e aquelas fotos, unha infografía, e isto tamén lle vou chamar algo parecido tamén, moi bonito, sí, a infografía, as fotos queda precioso, a verdade é que sí. Queda moi bonito, tú bicho lo chama. O proxecto da Plaza de Abastos. Non o vi, pero queda moi bonito. Posiblemente. Pero a ver, eu creo que, é que xa temos a mí parece positivo. A ver, hai que partir dunha base. Todo o que veña por o Carballiño benvido sexa. Se é un orzamento desa envergadura, para mí pareceme ben. Que pasa? Eu creo que díxeno en reiteradas ocasións. Para mí hai que afrontar, para mí, o que é o principal, creo que Eiva, que ten a Praza de Abastos, que todos estamos de acordo, que é o aparcamento. Hai que poñer unha zona regulada de aparcamentos. Para min esa é a clave, antes igual de afrontar outro tipo de cuestións. Tampouco será tan complicado facer unha zona azul ali ao arredor, non? E despois, e outra, quitar a licitación, novos postos de praceiros e praceiras. Si é que se solucionou a problemática que había cos actuais, que imagínome que sí, ou polo menos hai que dar algún tipo de arranxo. Sabes o que sucedía? Non sei se agora está solventado esa temática, pero había xente que xa tiña esgotado a súa... Claro, e seguían pagando. E ninguén lle decía do Concello, oiga, mire, usted non pode portar, e iso señalan os dereitos adquiridos, porque se eu teño aquí sobre este local un contrato e me dices que acaba o 1 de abril, estou 6 meses e os 6 meses sigo che pagando, pois terei unha controversia por menos xurídica, non? En ese aspecto. Bueno, pois isto que pasa, eu creo que hai que darlle unha volta ao da praza, é un edificio singular, hai que darlle contido, incluso en algúns sitios, concretamente en Vigo, pois hai unha actividade incluso cultural moi importante. A ver, a idea do proxecto é facer planta baixa, zona de mercado, planta superior, zona de ocio, hostelería, gastronomía, degustación, como decía Peña, pois as infografías vese moi ben, pinta moi ben, quedaría moi ben, pero non se dixo nada da xudicación dos postos, que iso é un dos grandes problemas. Creo que tamén sería importante, bueno, pero eso creo que xa tiña que ser por parte dos praceiros que estarían dispostos a realizalo. Creo que sería necesario actividade comercial tamén pola tarde.
actividade comercial pola tarde tamén. Sí. Carne, pescado, outro tipo de produtos, porque a súa vez, eu entendo que a gastronomía que vai estar na parte de arriba tería un horario tamén. Adquiriría os produtos da parte de abaixo, é dicir, que sería aí que sería unha como pescadilla que se morda a cola. Eu teño as miñas así, que tú colles estes arriba, claro, pero eu creo que tamén así funcionan grandes prazas de abastos, non sei se aquí sería posible. Bueno, pero ao mellor había xente que estaría disposto a coller unha explotación de novo, é dicir, algún posto, estaría disposto a mellor tamén a abrir pola tarde. E sería interesante, claro. Aí xa se tiñan que poñer de acordo un pouco, bueno, hoxe en día creo que non hai asociación de praceiros e praceiros. No. Bueno, está aí o amigo Kini, que creo que ainda se leva un pouco as rendas. Despois, o que dixeme, eu creo que a priori non nos parece mal proxecto. Sempre cando o que digo, eu creo que tiñamos que solucionar o tema do aparcamento, Sí, pero hai outro aspecto, non? A problemática é que hai, digamos, que a escasez de placeiros e placeiras que están ali traballando, a min méteme unha reserva, ojalá me equivoque, que pode ser que se solvente eso con la entrada de superficies comerciales. Pode ser. Me entendedes o que vos por decir? Sí. Co cual todo aquilo podía ir arriba a superficie comercial. Pode ser, vamos pero deixalo aí, pero non vai ser que supla ese, digamos, negocio de proximidade que temos aquí, e os placeiros, todo tipo de cuestións de carne, de peixe. Eu creo que non teño nada que decir con os grandes superficies comerciales, pero eso sería bo mantelo, porque é unha forma tradicional que se levou sempre aquí e era o contacto directo e sabías que... É que a idea creo que un pouco que decía Tato que se está aplicando en outros sitios é eso, que os produtos que se ofrezcan na parte superior veñan da parte inferior, por decirlo así, non? Que sexan produto fresco. Hai que actualizarnos e adaptarnos aos novos tempos, non lle poñer portas ao campo. Hai que adaptarse, é a realidade actual, entende? E eles, por parte deles, imagino que tería unha reunión o consello con eles, porque creo que teñen que, mentre duran as obras, teñen que ir fora da praza, basicamente. Bueno, eso está tamén pendiente de... Aí non hai financiación, nin hai nada, non se sabe onde están os cartos. Como non hai financiación? No, aí que eu sepa non hai financiación. Presentaron 1 millón de euros, pero eso é onde sale 1 millón e medio. Bueno, eso é o que presenta, pero non hai financiación ainda, polo que a ver, que eu estuve na presentación. Están traballando na financiación por parte da Xunta e da Diputación. Por eso te digo que a día de hoxe non hai nada. Están traballando eu creo que debe haber unha partida específica, un procedimento específico da Xunta, ahora, por lo menos para conquerir, creo que un 70%, pode ser. Sí, a Xunta e a Deputación Provincial convocaron unha liña de axudas para os mercados de excelencia. O que decía a Concelleira de Comercio é que eles cumplen eses requisitos. O que non sei é si sendo unha cantidad tan alta non vamos a vender a moto antes. Non vamos a vender. Ti crees que vas Tato, tú cando presentas un proxecto, eu vexo así, cando presentas un proxecto desto, algo para lanzarte a piscina así. Bueno, xa, pero non no estadio municipal botaron a piscina. Pois aquí non me extrañaría que se volvaran botar a piscina sin agua outra vez. Porque tú cando presentas un proxecto, o normal é que digas, vamos presentar este proxecto e xa temos comprometido da Xunta ou da Diputación esta partida. E o Concello ten que facer frente igual a un compromiso. Bueno, compromiso con esta xente. Porque eu estou contando. É moi arriesgado presentalo se non tes nada. Pero no estadio municipal de Lucena non fixeron así. Ana, yo lo comenté hace ratito, te lo comenté a ti, ¿no? Yo me siento como el día de la marmota. Yo creo que este tema ya lo habían hablado alguna vez en el ayuntamiento acerca de arreglar el mercado, ¿no? Y me vuelvo a sentir como en esa misma situación. Ellos ya habían hablado, ya lo tenían planeado, ya existía un mini proyecto que no estaba bien establecido, pero sí se había pensado, y yo había comentado alguna vez aquí que en Tenerife se usaba mucho eso, el mercado abajo por la venta de productos y en la parte de arriba se utilizaba para hostelería, para restauración. ¿Qué pasa? Que yo también ahora, hablando así con gente, ayer en la tarde, me decían, claro, ¿y a quién van a permitir ponerse arriba? A los de siempre, a los amigos, o tenemos todos opción de poder entrar en ese proyecto. Claro, yo entiendo que, vamos a ver, claro, exacto, claro, esto é o mismo, vamos a ver, a praza de abastos, os mercados non se regulan, non é, digamos, totalmente privado. Hai unhas bases para facerse coa concesión, por exemplo, das novas, deses postos que están baleiros, e teñen tamén uns dereitos entendos que xa están, que non sei ata que punto chegan, pero isto foi no seu día bastante problemático. Entonces, esa parte é a que creo que está sin solucionar. É que
eso quizá no seu momento foi o gran problema. Acordo que xa cando estaba Adolfo Nogueira como concelleiro correspondente da área, creo que ese foi o gran problema. Xurídicamente había que ver a fórmula viable para que non perderan os seus dereitos, porque lógicamente eu entendo tamén eles, os procedores están aí toda a vida, e eles queran manter o seu posto de non só o seu posto de traballo, sino o seu posto físico para a venda. Habrá unha concesión administrativa que xa habrá. Bueno, pero esos caducaron todo, pero creo que xurídicamente había algún problema, que ao mellor solventouse. Igual sí. Eu preguntei ou se non ser valiente, ou se non, como temos dito, non é ser valiente, oye, que vemos que hai un problema que a praza. Pois mira, se hai que tomar medidas drásticas, hai que tomalas. E se hai que quitar os postos a licitación, pois se tiran os que están actualmente tamén que ofertar a eles, pero hai que facelo, que non pode ser seguir con esa... É dicir, outra cousa, cantos cartos xa se levan tamén invertidos aí na praza estes anos? Uns cuantos. Eu creo que uns cuantos tamén, Solucionouse a problemática. É que mira, de onte cando publicábamos o proxecto nas redes sociais había unha persona que entraba nos comentarios e decía isto, non? Eso mismo que acaba de decir Tato, pero canto diñeiro se leva invertido aí e seguimos igual? Claro. Co mesmo problema que acabas de Proxectos... comentar de cando estaba ainda Adolfo Nogueira de concelleiro. Sabes o que a min un pouco é rise tamén un pouco de nós, porque vamos a ver, a min isto de que me diga, no, primeiro hai que facer un proxecto para evaluar o que necesita a Praza de Abastos. Vamos a ver, si todos sabemos exactamente o que necesita a Praza de Abastos, ou non, e primeiro os praceiros. Que pasa? Que aí xa que é como dicindo, oye, que pasa? Que hai que poñer unha partida específica en unha empresa determinada para que faga un estudio sobre o que necesita a Praza de Abasto para darlle un determinado importe. Sí, porque entre os requisitos da Xunta a ver, a min pero no, ten razón, porque claro, sería máis razonable en todo caso facer un concurso de ideas do que podían facer aí. No, pero non é tan complicado, te falas cos precios e te digo exactamente o que o primer problema, necesitamos a xente que aparque. Claro, pero segundo, necesitamos un horario continuado pola tarde abrir, que a xente tamén quere comprar pola tarde. Isto é toda unha cadea que ven xa dende arriba cara abaixo. Sabemos como funciona o sistema, de acordo, pero tampouco non nos fagan tontos. Lle piden unhos requisitos, entre eles ese plan de autodiagnose para o que hai que contratar a unha empresa, senón non che dan a financiación, todo ven así de arriba abaixo, tú tens que cumprir eses requisitos para chegar a esa reforma, e claro, que di Víctor, pois igual o proceso era moito máis sinxelo, en vez de facer un autodiagnósis, a todos o sabemos. Mira, eu estou mirando aquí unhas cousas así da concesión dos postos na praza. Se se licita por lei de contratos, os praceiros non manteñen direitos. Isto é o que estou lendo aquí por encima así. Se se fai a través dunha subasta pública ao marxen da lei de contratos, si se podían licitar os postos por lotes e manter os direitos os praceiros que están. Isto é o que estou buscando aquí, porque claro, estou buscando aquí en directo e busco así máis ou menos así por encima. Pero o debate é recurrente, claro. Porque ahora... Quen vai a negarse que se fa unha inversión aí? Pero hai que avaliar que se fixo anteriormente, porque estamos na situación case que de partida, algún problema. Bueno, é que consta unha cousa, recoñézolle o mérito ás persoas que levan esta, non sei se o teniente alcalde neste caso é a concelleira que polo menos téntano. Que é importante, sabes? Porque todos vemos que a Praza de Abastos está esmorecendo. Bueno, pero, a ver... Bueno, digo que tamén hai que poñer a ver diles o que están facendo, que tampouco é dicir, mira, no debe, que o mellor presentan algo... Víctor, isto é unha liña de axudas que saca a Xunta para mercados de excelencia en toda Galicia que casi te chaman eles para que queres. Claro, é que... hai que matizar porque tamén hai Ribadavia no mismo, tamén hai varios concellos... Bueno, pero podías... decir que non. Claro. Pero Tato, se fai non sei cantos meses que puxeron aquelas maquinillas, non sei se vos acordades que te falamos delas, aquelas ali, para que valeron, non sei o que costaron aquelas maquinillas que ali. Pero do mercado de excelencia, porque a Xunta o está anunciando moi a menudo, por eso che digo que casi te chaman eles, porque... Bueno, non é o... como é, Gabriel Alén, é o... Sí, digamos que desta comarca tamén intentará, bueno, pois xa que son desta comarca deixar a miña impronta. E que fai falta e é necesario e está ben, estamos todos de acordo. Pero mira... Pero bueno, que tampouco lle poñamos un punto en positivo porque é algo que nace da Xunta, vamos a darlle... Ana, que está ali levantando a mano. Yo es que quería contestarle algo a Tato. Tato preguntaba que había que hablar con los placeros a ver qué necesidades tienen. Primero, quitar el frío tan grande que hay dentro de la plaza. Eso es una heladera. Climatizar. ¿Sabes o coste que supón climatizar? Vale, pero es una de sus necesidades. Bueno, Ana, pero no novo proyecto eso entiendo que está incluido. Claro, pero él preguntaba qué hacía falta.
y renovar esa plaza, o sea, Pero modernizarla xa vos digo, un pouco. pasa o mismo coa de Ribadavia e outros concellos que tamén se sumaron a esta orde de axudas, non? A idea é que a Xunta ten a idea de revitalizar eses mercados tradicionais, porque suelen ser edificios emblemáticos, Sí, ben situados. moi ben situados. Se vedes exemplo, por exemplo, Ana falaba de Tenerife, Santiago de Compostela é un exemplo Igual. tamén, donde a praza lle puxeron os postos, e tú vas ali e tomas marisco fresco. Pero dices as grandes cidades, dices a Valencia, Barcelona, por aí, claro. en Madrid, teñen Pero- estes sitios en Bueno, Pero esas plazas hai que... o problema Eu é estado nunha desas, claro, Carballiño, sendo un referente comarcal, sendo a primeira vila depois da capital, desafortunadamente, polo que sexa, non digo porque non teñan puns políticos os que están gobernando, é unha cosa herdada, non está a altura das circunstancias, non? Outro día se falaba no pleno, que por certo eu estuve ali e non preparan os plenos. Por exemplo, tratouse de o viveiro de empresas, que se queredes falamos ahora un pouco del. E claro, hai que levar os plenos preparados. Tú que non podes é contradicirte permanentemente plenos tras pleno. Aquí se dixo por activa e por pasiva que os políticos non tiñan que estar nas mesas, ni nada que se lle parece. e agora está o alcalde e o tenente alcalde, Bueno, non? entón resulta que ahora plantexan un tema donde sí, pero vamos a ver, con todo o dereito do mundo, pero ustedes teñen un criterio que dixeron que isto era unha cuestión puramente máis ben técnica, que no caso que nos ocupa é así. Bueno, pois aparece alcalde e tenente alcalde e un funcionario con voz pero sin voto. Bueno, eso xa indica unha gamberrada con respecto ao que decían antes, pero aparte que depois non aparece pois o concelleiro ou concelleira responsable que non sei que non leva De industria. bueno, pois non saben decir, e entón o tenente alcalde dice, ai, por mí non estou. Non, pois se usted dice que por mí non estou, tiene que aparecer un papel. Pero por que está, Chema, tú ahora pensa un poquinho, por que ten que estar un e o outro? Un do PP e a outro do PSOE. Bueno, porque eu que queres que che diga? É dicir, Pois as cabezas mal pero pensantes. se eu podo ser mal pensado, pero o que non podes facerse é unha contradición de un día decir unha cousa e o día seguinte decir a contraria. E cando yo din, pois sí, o que sabes que fixeron? Corta e pega. É dicir, colleron do outro lado e ni se preocupan de adaptarlo á realidade de aquí. Tiene que haber un faz. Conxo, os faz xa non existen. E lle dixeron, pero que faz van a poñer? Pero é que estas non se equivocaron, pegaron. Pois tiene razón, corta e pega, dice daño catapum, comprende, non se actualiza. E entón esa é a realidade que eu digo, joder, que pouco, digamos, entusiasmo ten esta xente para, por lo menos, non ridiculizarse permanentemente nos plenos. E eu decía a tertulia anterior que esperaba nesta decir algo positivo, pois desafortunadamente non podo decir nada positivo. Nada. Vamos a facer unha pausa, que hai algún temiña máis do pleno que me gustaría tocar. Abrimos os micrófonos a tertulia, que nos queda moito que comentar, porque o pleno daba moito de sí, e había máis temas, non sei se queredes tocar algún como o tema do asilo, o tema do servizo de axuda no fogar, que nos queda pouquiño tempo, así que vamos rapidiño. Ei, Chema, dalle. Servizo de axuda no fogar, Sí, Chema, sí, veña, sí, poñoche no pé, porque era a moción do BNG. Novamente se dividiu o voto. PSOE dixo que, bueno, aparte de que a concelleira recoñecía a problemática que houbo COSAF aquí no Carballiño, dixo unha cousa que a mí me chamou a atención, non? Porque, bueno, sí, están gobernando xuntos en clave local, pero logo non faltan as pullitas en clave general, que dixo, cando tuvemos o problema do Carballiño co servizo de axuda no fogar, ninguén da Xunta se ofreceu a axudar. Foi o que dixo, creo, ou axudou ou se ofreceu a axudar, algo así. Aí estará máis enterado, Vale, Chema. amigos como ese, mira tú. Excusamos enemigos, Vamos a ver. E unha vez máis o Partido Popular fixo unha firme defensa da política da Xunta en este sentido. Pero ese é un erro. Tú, cando hai unha evidencia, cando a xente ve unha realidade palmaria que é incontestable, tú, por moito que estés en un partido político, tes que decir o que é verdade. Pero a concelleira non te fixaches que se foi ao Parlamento, ao Congreso? Bueno, sí, o sea, dixo que a culpa era do goberno estatal. Bueno, pero si que eu sei ten que financiar, polo pouco que sei, que non estou moi ben entrado neste tema, pero creo que é así. A Xunta é que ten que financiar isto co 100%. Claro. Polo que eu sei. Claro, sí. Polo que eu sei. Vamos a ver. Pero que contaron medias verdades tamén aí entre uns e os outros, porque depois a Silvia tamén defendeu, pero tamén contou, bueno,
Dixo e non dixo tamén, porque cando foi o tema do contrato da axuda no fogar, ou do SAF, perdón, tiñan que houbera problemas, que dixo que lle adiantara os cartos á empresa. Eso non é legal ao 100% tamén. Pero entendes? O problema é que son temas tan menores, entre aspas, menores para os que estamos falando desde aquí, pero moi importantes para a xente que ten esa problemática na casa. Se nós non temos, dende un punto de vista humano, unha actitude que solvente as carencias que ten a xente, en este caso a xente máis desfavorecida, a xente maior, pois estamos apañados. Entón non vale para nada. Non me vale que a culpa sexa da Xunta ou que a culpa sexa do Goberno Central. Aquí hai un partido que ten dependencia orgánica do Goberno Central e outro que ten dependencia orgánica da Diputación e do Goberno da Xunta. Por tanto, non vamos ter ni Manolo, ni Tato, nin eu, ni Carmen a responsabilidade ninguna. Sí, porque aquí hai moitos usuarios que hai moita lista de espera, porque o dixeron ali que hai lista de espera, pero como non hai a financiación, claro, pois aí temos o problema. Eu tuve responsabilidades dese tipo, pero nós creamos a figura, por exemplo, do cuidador domiciliario, que era un familiar que lle creabas un posto de traballo e atendía ao seu pai, ao seu familiar. Eso parece ser que outra vez volven a retomar eso e tal, pero que decir que non é poñer no balance, nos platos, isto foi mellor ou foi peor. É unha realidade. É que eu creo que a xente que precisa do servicio de axuda no fogar pouco lle importa que sea culpa de un ou a culpa de outro, que quere solucións, o mesmo que pasaba co tema da sanidade. Pero nós temos que ter un fío conductor de todo este tipo de cousas. A mí non me vale, no, es que la culpa la tiene, porque se din eles eso mismo, non me da a mí, mátense vostedes. Pero, ainda por máis, eu creo que ten unha justificación enorme para a crítica, si, moi ben, usted pode criticar ao Partido Socialista, o PSOE pode dicir, pode criticar, pero están xuntos. Outra cosa que Espacio Común e o Bloque pois non fixeron unha crítica, e son os que poden facela, pero estos dicen, no, la culpa é del cha-cha-cha, a culpa son de vostedes que non teñen os mecanismos. Pero canto tardaron co contrato, xa cando saliu a licitación, que dicían que o tiñan, e ao final ainda se firmou a semana pasada. E o mal que o pasaron as traballadoras. E as traballadoras que o pasaron malísimamente, pero porque hai cousas que a concelleira dixo que o concede adiantar os cartos cando a antiga empresa non pagaba as traballadoras. Esa é unha. Sí, non, pero isto bueno, a lei proíbe, a lei proíbe, pode ser. No, pero que a lei proíbe as administracións que fagan pagos adiantados ás empresas licitadoras se teñen débedas ca Seguridade Social ou cas traballadoras. Bueno, aí xa non me meto, igual é un parche ou se buscou algunha fórmula para facelo en aquel momento. Pero o problema é que ese problema o había, por que non a arranxaron desde o principio? É que vamos a ver, tiveron que ir as traballadoras. O problema é que a xusticia a reclamar esos pagos. O problema, entende? Igual que los SEPIs, estamos, es que non salimos do apuro. Claro, é que eu penso que o que da cuestión é ese, non? A marge de que eles igual buscaran algunha maneira de facelo para resolver o problema e que non tiñamos que haber chegado aí. Claro. Porque elas levaban advertindo moito tempo da situación e do contrato en precario. Xa. Pero bueno, se chegou aí, ahora estamos onde estamos, que afortunadamente está en vía xa de solución ou solucionado, pero houbo que chegar, como decía ben Chema, ou igual que o Grupo Municipal de Emergencias, a vía judicial. Pois pero é que é o que digo, por que non se collen os toros por os cornos cando aparecen e se toman as medidas que hai que tomalas? Porque un grupo moi deficiente. É igual que os baches, é que claro, é moi deficiente nas tomas de decisión, ainda por riba están divididos. Porque o que estou falando aquí non é unha ocurrencia que diga Chema, é que nos bares falan mal un de outros. E algúns, por exemplo, algunhas, é dicir, dicho unha cousa e depois fan a contraria. Entendes? Entonces, que digo con isto? Que nos den a oportunidade para darles un aplauso. Xa o dixen na anterior, pero que non hai. E sobre todo, que por favor, é dicir, que non nos den estos tones de pleno, porque os únicos que din cosas ao caso e que ven que levan as cousas preparadas é a oposición. Pero que esta xente nas preguntas, houve un problema da pregunta que non sei que lle fixo sobre as medicións do Garradón, que tamén hai problemática co Garradón. Entón, creo que foi Sofía que fixo unha descripción dunhas lecturas. Sí, e dixeron que era mentira. No. Entón, Sofía, que é especialista en Garradón, ora, de algún sitio saliu, non, pois era unha lista oficial que a colgaron en algún lado e ela... Pero
Pero se chame máis fácil, dicir, está, no, eso non é certo, eso é mentira. Pois colle, no, aquí tes o informe, darlle o informe á conselleira da oposición, para rematar isto, Carmen, acabouse. eu lamento profundamente ver esta situación, pero non é o Carballiño que merecen os seus cidadáns, non é un grupo de goberno que este á altura do que merece o Carballiño. E non digo por iniciativa, sino igual é por capacidade tamén. Pero hai cosas que hai interese que se ve que non o teñen. Por exemplo, preparar os plenos hai que prepararlos. Se tú faz unhas preguntas por escritos, en o turno de robo se preguntas, polo cual o teñen con antelación, venga vostede preparado para contestar. Quedan 6 minutiños, se queredes comentar algunha cousiña máis, veña. O tema do Garradón, que é o que fixo Chema, que dalle documentación, pero que se non das, igual depois o tema tamén do asilo, o outro día tamén da como puxeron as monxas que estaban traballando aí, e que casi as deixaron polo chao. Diron algúns comentarios que non viñan ao caso, e despois xa non saben, non entregan documentación, pero despois eles sabían que había 40 becados. Non te chamou a atención eso? Non entregan a documentación á oposición. Tamén outra das preguntas que están pedindo os informes de recaudación do ano 19. Mira, é o tema das monxitas, eu teño Pero funcionaba antes ben ou non funcionaba ben antes? Pero eu non me vou meter en ese tema. Eu creo que todas as cuestións de carácter social teñen que estar en área social do goberno dependente. Por tanto, que vengan as monjitas, con todos os meus respetos, eu non estou de acordo con eso. Pero cando estaban elas, había algunha queixa? Pero non abramos debate sobre eso. Chema, ten a súa postura. Eu teño a miña postura, pero eu falei co obispo, e isto é público. Falei, é dicir, con ele estuve falando casi 3/4 de hora cando foi a problemática, e díxome que toda a información tiñan os políticos correspondentes en cada sitio. Por tanto, que non podes decir unha cousa aquí, este señor non, porque me va a engañar a mí. Eu falei con ele por teléfono, fui moi correcto, non sei se me engañaría, pero cando digo, mire, que hai unha problemática que deste tema, como está a situación? E dice, mira, eu en este momento me invitou a pasar por ali, non fun porque non era necesario, nin eu son ninguén para polemizar sobre este tema. Pero díxome que todos estaban puntualmente informados, as corporacións distintas. E por que non se traslada logo? Pois ese é o problema. Pero que estaría informado? O Partido Socialista? Bueno, o Partido Socialista o que fora, eu non. É dicir, porque a oposición está, tanto Bloque como Espacio Común están fartos de pedir a documentación. Claro, que aquí o debate está en eso, porque independientemente de que a xestión coas monxas fora boa ou mala, ou estemos de acordo, como decía Chema, en que igual pois teno que levar unha fundación ou teno que levar unha empresa privada, polo que sexa, pero que haxa transparencia é o que se pide, e que se sigan cumplindo eses fins do espírito dos Hermanos Prieto. Víctor, non sei se queres comentar algo. Non, sigo extrañado que realmente, se non hai nada que ocultar, que non ten por que haber nada que ocultar, que non se faga pública. Sí, se a oposición te está reiterando pleno tras pleno que lle remites unha serie de documentación que tampouco debe ser tan complicada obtela, inda que, bueno, hai contas que son públicas, efectivamente, que é o protectorado da Xunta, que ten unha responsabilidade sobre todo sobre o importe que lle subvenciona, ten que estar justificado por parte do patronato. A oposición aí rematou. Eso hai importes, pero bueno, son partidas así globales e non tan específicas, pero o que sempre digo, eu creo que por parte do grupo de goberno, é dicir, xa para xa rematar con este tema, eu entregaría todo esta documentación que están requerindo. Decía, por exemplo, o asilo actualmente funciona como unha empresa privada. Claro. O fin fundacional sabíamos o que era, non? Atención aos ancianos e ancianas desamparados. Vale. Pero si se fai así igual, pero si se sigue facendo así igual como eles defenden, o que di Víctor é certo, non? Pero que entonces que o fagan público, non? Depois outra cousa, quería, por tema do Garradón, eu creo que é unha problemática, por lo menos, preocupante. Sí. Hai que eu son pai ou nai, o mismo profesor do centro, cando dixeron, e estas aulas que superan este límite e tal, que se vai facer con elas? E di Pepe Castro, para almacén. Pero eu non sei se Pepe Castro está enterado ou se non, porque tú metes o Garrado nese almacén, que nesa habitación, non, aí vais a acumular un gas ca porta cerrada. Vais a acumularse 400, 500.
Vale, se tú ahora abres a porta, onde vai ese gas que sale de aí? Por como vai estar a porta sellada? A ver, houve unha charla dunha persona dun experto. Dun experto, mas un gran experto neste tema, e, bueno, aparentemente ele dixo que as medidas que, bueno, para el que eran correctas, non? Eu, de todos modos, despois hai informes que están ao límite en algúns costos. Claro, Sempre a preocupación está, eu entendo que a preocupación por parte do sistema educativo, do conservatorio está aí, había que intentar, porque despois hai outra solución. Claro, pasa que é o tema do coste sempre. Eu creo que, falando aí unha persoa me dixo que igual que había que o mellor que invertir outros, non sei, 20 ou 30 mil euros máis. Pero se e gastaronse, creo que foron 180 mil ou 190 mil euros. Sí, pero sería a maiores outros tal, non sei se está ben. Bueno, pero a seguridade non ten que... Non, por eso, eu non sei... O que quero chegar, ao fin, que quero chegar é que eu, igual, por parte do Grupo de Goberno, plantexaríame si con esta inversión de 20 ou 30 mil euros si que se erradicaba dunha vez por todas o problema do Garradón. Eu casi apostaría por facelo, pero bueno, eso xa depende diles. A seguridade. E despois quería xa para rematar tamén, pois sabes que o 8 de marzo, pois sí, que o Día Internacional o domingo. Este domingo coincide domingo, sabes que o domingo son dos partidarios de que celebrarlo o mismo día. Bueno, teño que tamén que recoñecer que por parte neste caso da Concellería de Silvia, que, bueno, que van a ter mañá venres, entendo que para que haxa unha afluencia maior de asistentes, non? Por eso se fai mañá, pero igual o mismo día, pois igual é necesario tamén facer algún tipo de acto. Mira, ela dixo que o facían o venres pola asistencia dos centros educativos, pero non implica que non se faga algo propio día, tes razón. Aí o deixamos ese recado. Aí, eu sabes a miña opinión ao respecto. Sí, eu penso igual. Tampouco, pois os actos, bueno, podemos entrar, pois eso, que son os máis acordes ou non, pero eso xa é outro tema. Por lo menos intentar, que non dé nunca a sensación que a veces que dá que é para cumprir o trámite. Bueno, unha idea que tiñan outra vez, o que pasa que depende do tempo de facelo na Praza Maior, que xa falamos moitas veces que sería o axeitado, pero non sei se o tempo vai a permitir mañá. É unha mágoa, sería unha mágoa. Porque sería interesante quitalo das 4 paredes do Concello. Sí, estamos de acordo. Me queda moi pouquiño, Chema, veña, remata. Quería rematar digamos, a reflexión que se facía dos ancianos, que non é un tema menor. É dicir, medio quedou no aire sobre a posibilidade dunha privatización, e eu teño que decir, porque viví unha situación moi parecida, é un asilo moi parecido en Coruña, a de Laída Muro, que eu vivía moi perto de aí. A Laída Muro, esta señora foi unha benefactora que fixo un asilo de ancianos como aquí, como os irmáns Prieto. Bueno, pois isto é un montón de pisos de luxo, e fixose unha trangallada, por certo, de alcalde Francisco Vázquez. De acordo? Hubo manifestacións por Coruña, por lo católico que é. Sí, home, claro, te acordas cando foi a ver o Papa que fixo por eso tirouse aos pés e tuvo un problema. Te vexo que el tema de la fe cristiana non vai en contra do interés económico. Bueno, pois a ver que pasa, porque eu penso que a cidadanía este tema do asilo lle preocupa por manter ese espírito, así que a ver si realmente se nos aclara. Entendo que que tamén que este tranquila a cidadanía, non creo que fagamos ali unha parcela para chales de luxo. Non me refiero a eso, me refiero a que cando hubo a manifestación para que se mantivese o espírito, sorprendentemente había moita xente, e de todas as cores políticas. É normal. É un tema que preocupa, que pensamos que non... Precisamente que preocupa, sígueme extrañando por parte do Grupo do Goberno que non se facilite esa información que ten que a tes, que o debería ter. Eu creo que se soluciona, esta problemática eu creo que se solucionaría, ou non? Paco Fumega, que está porque ti RTR, a oposición te está indicando todos os días, oye, por que non me des? Cando estaba na oposición o Partido Popular reclamaba o mesmo, e ahora está no Grupo do Goberno e non faz o que reclamaban na oposición. Por eso están as controversias. Eu si son coherentes. Eu por lo menos son o Grupo Partido Popular, por lo menos. Eu só é un pouco máis reacio a dar información, non sei por qué. Pero eu si estou aquí, digo, oye, que pasa aquí? Aquí tedes todo isto que estades reclamando. Mirade o que consideredes oportuno. É porque non o fan. Se cando estaba na oposición o pediron. Bueno, cal é a resposta? Claro, por eso pero vos que vais ter no pleno, cal é a resposta? A resposta foi que dixo José Castro que a fundación é privada. Así, algo así. Algo que non debía saber antes. Oye, eso que é privada aí non. Hai un o alcalde está particio no patronato, sí ou non? Sí.
Sí, pero que ao ser privada Claro, igual non espera. están obligados a dar Bueno, públicas eso, as aí non cosas. estou de acordo, eu non estou de acordo. Pois eso dixo claramente ali, por eso te estou Eu dicindo... tampouco estou de acordo. Digo che unha Que non persoa... estamos de acordo, pero foi o que dixo. Bueno, digoche porque sei de primeira man porque dixeno en reiteradas ocasións, levei 17 anos a contabilidade do Sí, asilo. xa o faláramos, sí. Levei 17 anos a Pues tú contabilidade do sabes asilo. logo de aí. Sei algo ao respecto o tema, E polo tanto, se hai un representante público que é o noso alcalde, está de alcalde porque é o representante público, non está de alcalde porque sí. É o que está Porque así defendendo. se deixou nos estatutos. Por alguna razón os benefactores puxeron esa figura do alcalde para que dira Junto a fe súas- do que se fai neste para que velara polos intereses Por lo dos tanto, hermanos eu creo que aínda que sea así, mira, vamos a decir a Pepe que está de acordo aí o alcalde, vai dicir, sí, Pepe, ten razón. Por ser unha privada, pois mira, non tiña. Pero aínda así, por a problemática que ten, por a trascendencia que ten o asilo, o que diste a nivel cidadán dos veciños e veciñas do Carballiño, esa información tense que dar, con luz e taquígrafos. Pois estamos todos de acordo, así que que nos pasamos moitísimo xa, o sea, de tempo, vamos a ter que ampliar a tertulia 2 horas. E a ver se a Graciñas. próxima tertulia podemos aplaudir algo do grupo de goberno. A ver, algo aplaudimos. Algo habrá que Juan, tú, si aplaudir. tú eres a máis El proclive. Son equidistante, como me dixo un veciño, eres ti un pouco equidistante. Dixo, son de Partovia. Bueno, Díxolle así. Hai que dar aquí da carretera de Rivadavia, Ana, Víctor, Peña, Chema, ata a próxima semana. Chao.